A la sesión ordinaria de la Comisión Informativa de Transparencia y Administración Provincial de día hoy, día 17 de octubre de 2018, y según el orden del día que todos tenemos establecido. El primer punto del orden del día, acta anterior correspondiente a la sesión ordinaria del 19 de septiembre de 2018. ¿Algo que comentar o algo que objetar a esa acta? Pues la damos por aprobada entonces. El segundo punto, moción de Democracia Ourensana relativa a la retirada de los premios Ourensanía. Le cedo la palabra al proponente de la moción si quiere algo exponer o algo que explicar al respecto. Gracias, presidente. Bueno, solo anunciar por suposto que leron con atención a moción e que seguramente se trate con detalle no pleno. Pincelar os dous puntos dos que consta a proposta, non? Empezarei polo segundo. A nosa proposta fundamental é que se retiren, que se cancelen para sempre estes premios, porque entendemos que xa hai suficiente normativa que prevé pois procedimentos honoríficos ás persoas pois, que se entendan que o merecen por a promoción da provincia ou da cidade, etc. E tamén propoñemos que se cancele o caso concreto deste ano, o viaxe institucional previsto a Bos Aires a Montevideo para a entrega deses premios, porque entendemos que aparte do absurdo do premio en sí, como xa dixen antes, entendemos que non ten sentido, que non ten senso que unha comitiva se desplace para facer entrega dun premio cando o lóxico sería que o agraciado se desplazase a recollelo, eso sí, a gastos pagos de dietas e de aloxamiento, de viaxes, como é o normal nesta clase de premios. Nada máis, gracias. Muy bien. ¿Alguna propuesta más? ¿Algún comentar por otro grupo político? Por parte del Grupo Socialista. Por parte del Grupo Popular. Yo simplemente, como presidente de esta comisión, máximo respeto a las entidades premiadas y máximo respeto a las personas que llevan el nombre de Ourense a miles de kilómetros de esta provincia. Podo dicir algo máis. Efectivamente, o que acaba de dicir vostede xa está exposto na moción. Isto non supón, porque sería unha falacia entenderlo así, isto non supón en absoluto despreciar a labor do Centro do Carballiño Novos Aires, ou do Centro do Ourensano, ou dos propios premiados. O que non estamos desmerecendo para nada o mérito dos potenciais premiados, dos premiados deste ano e dos posibles premiados. Sencillamente repetir que entendemos que a legislación xa prevé suficientes procedimentos, fillo adoptivo, fillo predilecto, etcétera, etcétera, como para poderlle entregar un premio a quen o mereza, e a nosa crítica vai fundamentalmente ao feito de que se desplace unha comitiva para entregalo, cando o lóxico é que se desplace un premiado a recollelo. Nos premios Nobel non se desplaza a Academia Sueca ao país do receptor para entregarlo, eso é, como dixen antes, non ten nada que ver con despreciar os méritos dos premiados. Gracias. Muy bien, señor Armando, simplemente comentar que eso es una solicitud realizada por las entidades premiadas al respecto. Ya tendremos momento en el pleno de debatir esta moción. Si le procede ahora, pues dictaminamos esta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Muy bien, muchas gracias. Procedemos al tercer punto del orden del día, mociones de urgencia. No me consta, señor secretario, que hay ninguna moción de urgencia en esta comisión. ¿O no hay? Vale, pues muchas gracias. Y cuarto punto, ruegos y preguntas. Abrimos un turno de ruegos y preguntas para lo que consideren oportuno. Por parte de alguén, algún ruego, alguna pregunta? Sí, por favor. Sí, boa tarde a todas e a todos. Non sei como enfocalo, se un rogo ou unha pregunta, isto xa foi feito a pregunta na comisión pasada, do pleno anterior, e dicía o compañeiro do Grupo Socialista que en aquel momento, pois, bueno, estaba nesta comisión, que era don Vicente Gómez, preguntaba, facía un rogo para que a Deputación Provincial poña a disposición dos deputados os expedientes electrónicamente, como xa fan os empregados públicos da propia Deputación. Sigo lendo, e di que o presidente da comisión di que habería que ver se é xurídicamente viable. Don Vicente volve insistir e pide que se lle informe na seguinte sesión acerca desta cuestión. A pregunta que faguemos ahora nesta comisión é que nos pode dicir ao respecto desta pregunta que se formulou na comisión correspondente ao pleno pasado. Vale, pues sí, le informo. Vamos a ver, se está analizando, estamos implantando todo lo que es, como bien sabe usted, la administración electrónica. Usted también, como sabe, todo concejal, todo diputado tiene acceso a expedientes, a acceso y vista de expedientes, pero que estén finalizados. Una vez que están finalizados, tienen todo el derecho de poder acceder, y eso es lo que tenemos que ver, de plantear, se está viendo jurídicamente, para ver si lo que es el acceso de un diputado provincial a una administración electrónica, cómo poder hacerlo, y que conste también en acta que todos los accesos que se están solicitando por todos los grupos políticos se está dando en tiempo y forma acceso y vista a todos los expedientes. ¿Algún ruego, alguna pregunta? Sí. Primeiro unha pregunta e despois un rogo. En base tamén á resposta que supoño que, bueno, neste caso que Mosquera exerce de señor interventor. Unha cuestión, estes días veía na prensa ao respecto da ola de incendios que nos fixo tanto mal alí na nosa comarca fai un ano xa, se fixo o día 15, vin unha noticia con respecto a que no Concello de Melón se lle había subvencionado por parte desta diputación unha vivenda a unha familia das que evidentemente sufriu estes daños. Vaya por diante que a mí me parece estupendo esa situación. Non teño nada que obxectar, me dá igual que sexa en Melón, que sexa en Avión, que tamén foi parte afectada, ou en Carballeda, ou donde sexa. Pero a miña pregunta é a seguinte. Eu como non tiven acceso, non o vin en ningún sitio, primeiro, se iso foi unha subvención nominal, se iba en algunha partida que nós descoñezamos que exista para ese tipo de cuestións, primeiro saber eso, porque a raíz desa pregunta, si se ten a ben contestarme, pois o que pido é que haxa pois axudas para todas aquelas personas que están nesa situación, ou que estiveron, porque creo que nestes días atrás, en estes meses, se leva falado moito dese tema, e si é así, digo, porque non o sei, si é así, e quedando xa por diante que me parece moi ben, nos parece moi ben que se entreguen estas axudas, pero as axudas teñen que ser para todo o mundo igual, ou se supón. Entón, nós que levamos bastante tempo falando deste tema, pois si existe esa situación, cal é, que se nos aclare, en todo caso, que se abra unha liña de axudas para todos igual, porque senón non hai un principio que ten que haber para todos. Moi ben. Tomo nota desa pregunta ou ese rogo, daráselle toda a información oportuna ao respecto en si houbo esa axuda, en que concepto foi ou se non a houbo, non? Pero daráselle a información. Algún rogo? Algunha pregunta máis? Pois levántase a sesión. Moitas gracias a todos.